Dentro da programación das festas de San Roque en Vilagarcía destaca un evento que enche as rúas de diversión e humor, o Festa Clown. Un programa que comezou o día 13, cun espectáculo adiantado, pero dende este mércores malabaristas, pallasos e trapecistas altérnanse nos parques e prazas da vila. Este xoves abriu o festival Jara Ortiz, cun espectáculo de contacontos para amosar aos máis pequenos que poden loitar polos seus propios soños. Busco que intenten, bueno, pois darlle outra voltiña a esos contos tradicionais que habitualmente coñecemos, que igual están xa un pouquiño, pois, entre comillas, desfasados, e intentar ver que hai outras maneiras de contar os contos e que a nosa historia facémola nós. No seu espectáculo, Jara Ortiz conta contos con perspectiva de xénero, fuxindo das historias tradicionais de princesas que teñen que ser rescatadas. Claro, que teñen que ser rescatadas, ou mesmo Carapuchiña Vermella, que sempre o que facía era a súa laboura era ir a casa da sú avoa a facer o recadiño eso de ir a levar a cesta de aquí pa lá, Branca de Neve, que ten que cuidar de naniños ou cosas destas que, bueno, pois igual non é unha vida un pouco aburrida, non? Non, mola pensar que se pode ser de outra maneira ou princesas rebeldes, realmente. A artista combina os contos con música, aumentando a atracción dos pequenos. Bien, me gustó. Las canciones. Y sobre todo la última, la de las princesas. Esa me gustó mucho. E ademais de gozar coa actuación, os máis pequenos captaron a mensaxe. A mí me gustó mucho, la verdad. Es algo distinto a los demás. Los demás son todos de acrobacias así y este también cuenta un poco que como que lo que piensan las chicas, que no quieren todas ser salvadas por un hombre. Pues que todo el mundo puede ser lo que quiera ser. O Festa Clown programa cada día catro espectáculos, alternando entre artistas máis consolidados e outros máis novos. Pros que comezan é unha gran oportunidade. É unha oportunidade porque veño de outras, bueno, de outras formacións, de música tradicional, máis de música infantil tamén, pero esta nova faceta, digamos, de contacontos, un pouco máis clown, pois é nova para min, que está tendo moita acollida, e para mí é un placer estar aquí hoxe. Ademais de Jara, tamén actuaron este xoves Moniquiña, Rojo Telón e Cambaiota. O Festa Clown continuará enchendo de diversión as rúas de Vilagarcía ata o domingo 21.